Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Boliño de mel. Está ben, a ver, quen é o seguinte? Este, o apartamento 302, o señor Ostra. Quero dicir, o señor Óscar. Osmar, como sexa. Mereces unha multa, supoño, por ter un nome raro. Ei, esta non é a miña letra. Pero como? É un feito inaceptable. Este é un feito desprezable. Mira, o vento trouxome unha nota, a que é bonita. Non! Hoxe non! Agora non! Deron comigo, non sei como, pero deron comigo. Quen? De quen falas? Deles! O derradeiro Poképan, por fin os pillei a todos. E o parvo de Bob non confiaba en min. Stevie, segundo os meus cálculos, é imposible ganar no modo experto. Estabas moi equivocado. Maravíllate ao ver a cara do teu novo amo. Rematou a partida. Anata wa wanotamashita. Kono meio ni atashimai desu. Sono watashi o no shirei. A LCP! A que? A Liga de Campións de Poképan! Meu, non é o centro do universo. A nota vai dirixida a min. Por fin, alguén se decatou de que existo. Se nin sequera tes consola. Estou falando de Yoshi. En serio, vanlle os videoxogos. Non o ves, está por min. É o que di a nota. Para o carro. Primeiro, aquí non se menciona o teu nome. Velo. Ademais, Yoshi é unha boliña moi distante. Non a coñezo demasiado, pero sei que este non é o seu estilo. Sí que o é, que saberás ti, Poquetolo. É posible que este sexa o único xeito que ten de expresar o seu amor eterno. Xa verás como en calquera momento peta na porta para convidarme a min, o seu amado, a tomar un xeado. Que che dixen? Nin que fose evidente, eh? Sí, a resposta é sí. Irei encantado tomar un xeado contigo. Lucy! De verdade, vale. Quedamos ás 8. Teño unha cita. Ai. Tan branco. Case me dá un infarto. Que foi? Cala a boca, home. As voces son delatoras. A LCP ten espías por todo o planeta. Non biches nada fora do normal. Non só a ti agochado debaixo do sofá para darme un susto de morte. Vai dai, paranoico. Teño que atopar a Yoshi. Temos asuntos dos que falar. Que tiña sorte, meu. Pero lembra, neste mundo hai dúas clases de pans. Os que son previsores e os desgraciados que non lembran o último que dixeron. Que foi o que dixeches? Que? Voute comer boliño de mel. Ui! Botolle unha man coa compra. Que dixeches, pudín? Perdoe, señora, eu só lle ofrecín axuda para levar as bolsas da compra á casa. Cuidado co que dis, Galopín. Desde cando ameazar unha anciá desvalida é axudarlle? Aquí pon, voute comer boliño de mel. É un escándalo. O teu irmán quen cree que é, Pudín Valorento? O meu irmán. Cree que pode ameazar unha anciá inocente só porque se atrasou 2 días co aluguer. Debería darlle vergonza a ese Max. Pero isto non vai quedar así, vou ir por el. Vaya, que elegante estás. A onde vas? Teño unha cita. Genial, con quen? Teño unha cita con Óscar, o da tele. É fantástico, eu tamén che teño unha cita. Imos tomar un xeado xuntos. Estupendo, con quen vas? Con Osmar. Quen? Osmar, o do apartamento 303. Perdoa, pero non me soa de nada. Deixoume esta nota tan chula na porta. Foi un detalle moi bonito. ¡Ai, que bonito! Mira o que me enviou Óscar. É un home único. Voute comer boliño de mel. Por favor. Que? Óscar tamén che pediu unha cita
non o entendo. Ti moi loura non pareces. Esta nota non é de Óscar, Josie. Estou segura de que é de Osmar. Falei con el hai 5 minutos e dixo exactamente o mesmo. Ui, que raro, teñen a letra case idéntica. Ui, un momento. Vaya, que cabeza. Iso significa que as dúas se escribiu o mesmo pan? Pode ser? Sí, Josie, son de Osmar. Sí, xa o sabía. Sonche moi lista. Como a la de gato. Tan lista como a la de gato. Iso ben se ve. Pero Osmar... Está escandalizada. Cree que eu non o estou. Non lle teño que dicir que enviar notas ameazadoras e anónimas ao caseiro é sen dúbida ningunha unha infracción das normas desta comunidade de veciños. Fuches tío que me enviou a min a nota. E hai outra cousa. Como demo podía saber vostede o alcume que me puxeron na escola? Outra vez xogando co mel, señor Max. Ou mellor dito, o boliño de mel. Boliño de mel, boliño de mel, boliño de mel, boliño de mel, boliño de mel. Déixame en paz, abusona descerebrada. Vou avisar o director. Quero dicir, a policía. Ti é o abusón. E vela, aquí teño a prova. Tamén recibiron unha. Voute comer boliño de mel. Non sei que clase de pan valorento e receso é o responsable desta falcatruada, pero xuro-vos que axiña o descubriremos. Hola, son eu, Osmar. Josie, son eu, Osmar. Son o teu boliño de mel, acórdate. Oh, Espérame no vestíbulo, cariño. Bicos, yoyo. cariño. Bicos, yoyo. Yoyo, miña ruliña. Canto tempo levo esperando que me abraces. Cando te vexo, síntome acalorado. Hola, pan branco. Toma, este ramo é todo o que teño. É $5 no peto. Moitas grazas, compañeiro, pero non che viña a pedir cartos. Estivi, toleaches, queres que me dé un infarto? De onde sacaches ese disfrace tan ben aquelado? Vou de incógnito, está aquí a LCP. Presinto. Outra vez con esas pantomimas. Ti si que és unha pantomima, é moi grave. Sí, tan grave que me rouba os cartos da cita. Ai, sí. Falando de cartos, non me podes deixar un par de dólares máis. Botei a perder o extintor cando me metín nel. Terei que pagar unha boa multa. Xa coñeces a Max, non? É igual, tanto ten. Compra un xarope para a tose. Deséxame sorte. Vou contigo, que quedei con Josie. Atrásase, pero que importa? Levo tanto esperando. Tanto. Hola, mozo, non nos coñecemos de algo? Sí, dos teus soños. Mellor dito, dos meus soños. Pero que máis ten? É un soño novo. O que importa é que por fin te teño, boliño de mel. Así que és ti o culpable de todo, verdade? Debino supoñer, señor Ostra, se é así como te chamas. Son Óscar. Quero dicir, son Osmar, señor Max. Como sexa. Segundo o regulamento da comunidade de veciños, xa podes poñerte a rezar, Rosmar. Es un tipo desprezable, de verdade, Osmar. Tamén lles mandaches todas esas notas á señora Brioche e a Max. Que lles mandei o qué? Estás moi equivocada. A nota recibina eu. Botache la semente da discordia nesta honorable comunidade, mozo. Chegou a hora de apañar a colleita. Eu só quería quedar con Josie para tomar un xeado. Vaya, así que era a min. Josie, vaya que cabeza. Esquece o prosma, non te coñezo de nada. Tranquilos, por favor, ben se ve que foi todo un malentendido. Hola, pan branco. Stevie, de onde saca os disfraces? Vaya amigo estás feito. Deixas que viva co medo no corpo, fuxindo como un cangrexo ermitán sen cuncha, agochándome dos perigosos ninjas, e foi todo cousa túa. Miña?
Sí, Osmar, túa, idiota, túa. Ben pensei que había algo entre nós, pero xa vexo que estás tan desesperado e trastornado que és capaz de dicirlles a todos os veciños... Teño mel! Meu, como fas para cambiar tanto a voz? Non fun eu. Mirade pola ventá, é un vendedor. Teño mel! Achegadevos todos! Probado o produto que causa sensación! Está tan bo que parece mentira! Teño mel. Teño mel! O mel máis puro de Vila Almorzo! Teño mel! Probade esta doce sensación e dese xeito serede os primeiros veciños que teñen o privilexio de dicir «Voute comer, boliño de mel!» Watashi wa anata no oni arimasu.